Queremos coñecer máis sobre este trastorno tamén a través dunha familia. Queremos coñecer o día a día da familia de Patricia e Carlos. Eles son un matrimonio cheo de amor, pero tamén cheo de retos. Eles teñen 3 fillos, Laura, de 19 anos, e 2 mellizos de 10 anos. Os dous teñen autismo, ademais en diferentes grados. Con eles coñeceremos e achegarémonos esa realidade, bueno, tan dura e con tantos retos, como dicimos, no seu día a día, pero tamén veremos a importancia de compartir esta realidade a través de asociacións como Peques Azules, que son asociacións que axudan, que acompañan e que crean comunidade para unhas familias que a verdade é que nunca deberían sentirse soas ante unha situación como esta. Aos 6 meses xa tiñamos grandes sospeitas de que non ia todo correcto, que ia nun rapaz, nun cativo que desenvolvese nunha circunstancia normal. Ademais, a ter o seu irmán semelgo, había moitas diferencias. Os cativos queren estar no seu colo da súa nai, prefería dormir nunha silla que o balancease, a visión non centraba realmente, non te vía realmente a cara. O outro fillo é distinto. Un grado 1 de autismo non ten que ver con un grado 3. Un grado 1 só estar como máis escondido. É máis difícil de ver, é máis difícil de detectar. Ese diagnóstico chega moito máis tarde. A idade co que chegou o diagnóstico de o afectado con grado 3 chegou a partir dos 9 meses e o grado 1, que é como máis difícil, ven precedido de outros diagnósticos como TDAH, ven precedido de outros diagnósticos, e o TEA non chega ata os 7 anos. A maior preocupación, sen dudalo, é o futuro. De hoxe en día non hai sitios onde despois dos 21 anos poderán estar. Hai moi poucas prazas, moi poucos sitios onde eles podan sentirse nun centro especializado que os atenda conforme as súas características. Para nós, atopar unha asociación supuso, sobre todo, un apoio. Somos unha rede de non estar soas. Todos necesitan un ocio. Queremos para nosos fillos ese dereito. Experiencias de salir a piscinas, experiencias de salir a granxas. Todo iso é o que a asociación conseguiu. Coidadores e coidadoras aproveitamos para descansar. Ese é o outro gran valor que ten a asociación. A nosa nena maior foi totalmente diferente, que che fai pensar en ter un segundo fillo. Foi esa nena que non ofrece grandes dificultades. Eu vivo o día a día porque non hai 2 días iguais, cada día é unha aventura nova, son enfados novos, son alegrías novas, son aprendizaxes novos, son cousas para recordar sempre, tanto as boas cousas como as malas cousas. Porque o futuro da maior vai depender sempre do cuidado dos seus irmáns. Ese é un estigma que séntome moi culpable, é a culpabilidade de estar aí, en haberse deixado ese traballo, esa mochila pesada. A miña vida. Levo con eles 10 anos e os queiro un montón aos dous e non me imagino a miña vida sin eles. Sair á calle, salir á rúa é moi difícil porque as miradas son moi dolorosas. Só se habla de autismo no mes de abril. O resto do ano é unha enfermedade un trastorno que está ali, pero que ninguén o quere saber, que ninguén quere estar pente del e que non é interesante. Falta información, falta formación, pero o que sí pedimos é que os novos nenos, os cativos, empecen entendendo desde cero.